Era unha mañán de néboa fina, na que os nenos e nenas cantaban a Carolina. Sen saber que tal entretemento espertaría a unos personaxes cunha fame que arrepía. Non é baileixe, señor? Non dixe non. Será o vento. Vamos seguir. Baileixe, señor. Ten bailaxe. Non é bailei co meu amor? Se non fou. Non, o ruda. Mandei. Chega a última hora. Un grupo de zombis está a atacar a xente. Recomendamos que non saian á rúa e se saen que leven paraugas. Constatamos que non sou enviado especial de mail. Boas, aquí chega o mal tempo e a chuvia intensa. Pero como vai o tema dos zombies? O raro é que non sexan vampiros, porque aquí o sol non sae nin a de tres. Xa oíron, non saian ás rúas sin paraugas. Deixámonos co programa de Manduxa, que esta tarde ten uns invitados moi especiales. Pirim pim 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 Manolo mira pa acá, María mira pa aquí. Pirim pim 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 Manolo Boas tardes. María mira pa aquí. Tengo dentro do meu peito unha lancha partida. Boas, por que están atacando a xente? Estábamos moi tranquilos durmindo, escoitamos un cantar nunha lingua que soaba tan ben. É que nos gustan moito as linguas. Pero as linguas minoritarias, que están tan ricas. Lingua galega, que boa. Antes, no noso vocabulario só tiñamos unha vogal. Que si o isto, que si o aquilo, imposible entender. Esta lingua é unha maravilla. Imos a pasar unhas horas limpias. Por que todo o mundo ten que andar calado por medo de perder a lingua? Pirim pim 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 Manolo mira pa acá, María mira pa aquí. Pirim pim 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 Manolo mira pa acá, María mira pa aquí. Os zombies non fartaban de papar, pero cando as linguas comezaban a escasear, os nenos decidiron falar. Este fallo dos zombies! Eu tamén! Acabaste de comer lingua! Defendaxe desa lingua! Por a lingua galega! Todos, un paso adiante! Un paso adiante!
Os nenos fixéronlles fronte. Ningunha lingua máis se cabaría no pote. Os zombies reunidos acordaron que iso de comer linguas non era nin moi correcto nin educado. E moi avergoñados por tal descaro, voltaron ao seu burato, onde para sempre quedaron.